habilidades y personalidades de los negros. En el artículo 31, recóllese como complemento del anterior o derecho ao esparcimento, ao xogo, ao lecer e a participación nas actividades artísticas e culturais. Tamén, a nosa Constitución, no seu artigo 43, recoñece estes dereitos engadindo que os poderes públicos deben facilitar o seu goce en contiño do artigo 45 da nosa Constitución. O goberno local debía involucrarse na tarefa de merecer a cidade, non só para os beneficios dos vecinos, senón tamén para fomentar o turismo, que constitúe un importante fonte de ingresos para os vecinos de Betanzos. Condicións que, entre outras cosas, les permita y facilita a participación activa en la comunidad. Así que, por esto mismo que acabamos de citar, creemos que resultaría conveniente y de suma importancia el rancho de los Son necesarias y convintes para los nenos y nenas de Betanzos, además de fácilmente asumibles, esperamos que se sean tidas en contra por la corporación municipal y elevadas a Bocín. En non sendo outros os asuntos a tratar, levántase a sesión en Betanzos a 18 de decembro de 2018. Gracias.